fala de zonas que non son de cidade, que son do rural e demais, apoio o sector primario, apoio a industria, apoio un montón de cousas, e unha cousa moi importante, sobre todo para a cidadanía, é o acceso á cultura. Hai que dinamizar a cultura, hai que apostar polo emprendemento tamén no sector cultural e que cada vez máis xente se sume a facer propostas, porque a xente, a día de hoxe, elixe lugares para vivir onde poda tamén ter acceso non só a servizos, sino a unha amplia oferta cultural. Este festival, a verdade é que é magnífico porque xunta varias das cousas que temos aquí, xunta a música coa gastronomía, co viño e demais. E outra das cousas que digo eu moitas veces e que pouca xente de Valdeorras di, aquí que debemos estar uns 300 metros de altura. 325 metros de altura. Peña Trevinca, 2127, ou seja, se non me confundo, 1802 metros de desnivel. Que quere decir? Que en 20 kilómetros temos 3 climas distintos, por lo tanto, se pode facer todo tipo de eventos, dende deportivos, culturais ou demais, nun clima aquí prácticamente máis mediterráneo, que estamos nun lugar moi cálido en Brao, onde predominan as viñas, unha mediana altura que é un clima atlántico onde predominan a gandería e os castiñeiros, e logo un clima de alta montaña. Entonces, o bon que ten todo o mundo que ten aquí é que en 20 kilómetros ten climas distintos. Este é algo que diferencia Valdeorras de cualquier outro punto da xeografía española. Por lo tanto, é un lugar onde se poden facer este tipo de eventos e onde hai esta característica. Así que nada, que sexa un éxito un ano máis e nos seguiremos apoiando sempre este festival.